Imos repasar algunhas normas de seguridade dun laboratorio de química. En primeiro lugar, para traballar no laboratorio é obrigatorio o uso dunha bata de seguridade, gafas de seguridade e tamén de luvas para proteger as mans. É conveniente informarse onde están os elementos de seguridade do laboratorio? O lavaollos, os extintores, as alarmas, as saídas, etc. Debemos coñecer perfectamente os perigos dos disolventes e dos reactivos que imos a utilizar. Para iso é conveniente mirar na etiqueta e saber que significa cada un destos pitogramas de perigo. No laboratorio vamos a utilizar sustancias puras, que algunhas delas van a ser corrosivas, irritantes. As reaccións nas que se xere algún gas nocivo, temos que realizálas na vitrina con extracción. Os disolventes terán que guardarse no seu armario correspondente, diferente de donde se guardan os ácidos. En ningún caso se tirarán produtos químicos ou disolucións, salvo que sexan inertes, aos desaguadoiros do laboratorio. Especialmente proibido está tirar polo desaguadoiro materiais sólidos e insolubles. Os residuos sólidos inertes teñen que ser depositados nos lugares dispostos para tal efecto. Cando se prepara unha disolución de ácidos e bases, Sempre temos que engadir o ácido sobre a base, nunca ao revés. Se se prepara unha disolución acuosa dun ácido, o ácido engádese sobre a auga. É moi perigoso facelo no sentido inverso. O material de vidro graduado non se pode quentar directamente nin tampouco se pode meter na estufa. Ao rematar un quencemento, Hai que apagar a placa e tamén é recomendable desenchufala. Se se derrama un produto químico, é conveniente limpar o canto antes e avisar ao profesor ou profesora. No laboratorio non se pode nin tocar, nin probar, nin ulir un produto químico. Se queremos pipetear unha disolución Nunca utilizamos a boca. Sempre teremos que utilizar ou un dispensador ou unha pera de goma. No laboratorio tampouco se pode comer, nin beber, nin mascar chicle. Sempre que a pel entre en contacto con algún produto químico, debe lavarse inmediatamente. Ademais, ao acabar o, lavar, o traballo no laboratorio, hai que lavar as mans. Temos que coñecer cal é o funcionamento do lavaollos por si temos un accidente e hai algunha proxección de algún líquido ao ollo. Nese caso, teremos que lavar abondosamente co lavaollos, hai que poñelo no ollo afectado e co ollo aberto temos que abrir auga e lavar abondosamente con auga. No caso de que se produzan queimaduras, aplicar a zona afectada abundante a auga fría.